a pesca de Galicia. E Galicia é mariñeira. É certo que desde fai moitísimo tempo manteñemos o liderazgo na pesca. Temos os mellores portos de baixura de Europa. Temos máis do 50% de toda a flota pesqueira de España. Galicia é mariñeira e vai a seguir sendo mariñeira. Pero non só a pesca, senón os produtos do mar. A industria transformadora do mar, o conxelado, a acuicultura. Éramos líderes en acuicultura e perdimos ese liderato nos últimos anos. O goberno non entendeu que manter as posicións de ventaxa sempre require un esforzo e perdimos esas posicións. Vamos a retomar o tempo perdido e volver outra vez a situar a industria pesqueira no lugar que se merece. Insisto, non solamente a pesca de baixura, non solamente a pesca de altura, non solamente a pesca e o arrastre e o litoral, non solamente o marisqueo, tamén os produtos do mar, tamén os produtos conxelados e, sobre todo, volver outra vez o liderato na acuicultura. Tiñamos as mellores cuotas de cría de peixe en cautividade, éramos líderes en acuicultura e volveremos a acadar ese liderato. Por eso vamos a recuperar o tempo perdido, vamos a deixar de erosionar un dos sectores básicos da nosa economía productiva e con argumentos, con razonamentos e con razóns vamos a chegar a Madrid, a Bruselas, a expoñer que a pesca en Europa Galicia é un referente. Conseguimos a Axencia Europea de Pesca, que con retraso, pero ao final se conseguiu que se empezara a funcionar. Conseguimos ser a capital da pesca europea en Vigo para toda Galicia e manteremos esa capitalidade tamén dentro da nosa industria e da nosa flota. E as cofrarías son un elemento determinante de interlocución entre a administración e os mariñeiros, entre os mariñeiros e a administración. Vamos a seguir traballando e vamos a poñer a pesca de Galicia no lugar que nunca debeu perder. Ese é o noso compromiso, ese é o noso traballo e ese é o noso obxectivo.